Nesta edición do Saúde e Terra recibimos a Xosé Antonio Touriñán Rodríguez. Naceu en Castelo, a mesma aldea na que vive actualmente. En Culleredo coñeceu a Marcos Pereiro, co que formou un dúo humorístico, os dous de sempre. Os dous personaxes famosos do dúo eran Mucha e Nucha. Ten pasado pola televisión con programas como Tourilandia, Land Rover ou Luar. Leva xa unha ampla traxectoria como actor na televisión, como presentador e tamén con montaxes teatrais. Longametraxes como A Días Azules de Miguel Santesmanes, Los Fenómenos de Alfonso Zarauza ou Cuñados actualmente en carteleira de Toño López, nos que ten un personaxe importante. Touriñán recibiunos no bar da súa familia. Alí conversamos con calma sobre a súa profesión e sobre a súa forma, o seu xeito de ver a vida. Con vós, Xosé Antonio Touriñán. Acción. 5 e acción. Acción. Estamos en Casa Rodríguez, que é a taberna de... Ou a taberna, porque eu aquí en Castelo son José da Taberna por isto, por ser daqui. Non son nin Touriñán, nin son non sei que, non, é José o da Taberna, porque meus avós, supoño que meus bisavós xa, aínda que eu nos coñecín a unha bisaboa que vivía aquí, pero non eran os propios da taberna. Meus bisavós, os pais de meu avó, pois xa tiñan este bar, esta taberna, despois tuveron miña avó e meu avó, que miña avoa botou a vida aí sentada nese curruncho e eu recordo, claro, é o lugar onde eu me acordo deles. Miña avoa do lado de dentro e meu avó do lado de fora xogando a partida. E despois foi de meus tíos, de Toñito, Mar de María, e agora por leva 3 anos pechado xa, dende que morreu o meu avó, decidiron pechar e sigue sendo, bueno, o lugar onde eu me criei, dende pequeno, porque a miña nai era mestra, os primeiros anos marchaba por aí, cando non había as autovías nin as autopistas que hai agora, os destinos eran por na Picota, non sei onde, e ao mellor botaba un curso, que había cursos que quedaba lá, e eu criei-me aquí no bar, con meus avós, e foi a escola do... Eu creo que, cando me preguntan e onde che ven todo eso que faz e tal, eu así de por min, de verdade que non entendo como me sale, pero supoño que é todo o que teño guardado de todos eses anos que eu botei correndo por aquí polo medio das mesas, escoitando falar aos que xogaban a partida, aos que viñan á compra, porque foi Ultramarinos tamén, que a taberna era a taberna e Ultramarinos, era o Marineda City daqui de Castelo este. E aí fora, xogando ao fútbol aí na plaza, quero dicir, isto é a miña escola, realmente foi a miña escola e os millores anos da miña vida, teño que dicir, que agora son moi bons os que estou levando, pero cando un é neno e non ten preocupación ninguna, a verdade é que os pasei aquí todos, bueno. E agora é a casa do meu tío, e creo que é o mellor escenario para poder falar da miña vida, non? Castelo, pero Castelo está aquí, contanos, o Montexalo é todo un símbolo aquí na comarca da Coruña, é un punto entre un lado da montaña, outro lado da montaña, os mariñáns, os montañeses. Fálame deste entorno todo amplamente, porque claro, o Montexalo é bastante longo, colle varios concellos, e tamén, digamos que Castelo ten un entorno privilexiado, non? Home, que vou dicir eu creo que, por suposto, que é un entorno privilexiado. Castelo, ao final, é unha parroquia do concello de Culleredo, da cara, digamos, a cara que dá ao mar, a cara que dá á Coruña, onde seguramente remata a Mariña, non? Ou as Mariñas. Porque aquí, despois de Castelo, ven o Xalo, ven o monte xa. Os do outro lado, vosos de Cerceda, todos esos da montaña. Os montañeses. Os montañeses, era xa so de xente que ten un refinamento como o noso, quizá aquí era a porta de entrada cara á montaña, non? O Montexalo, símbolo que decías ti, repártese en 4 concellos, divide Laracha, divide Cerceda, Carral e Culleredo, e ao final desde a Coruña, cando un mira cara a Santiago, que ve o Xalo, non? É o mesón do vento, ve o Xalo aí.
ao final é iso, é a porta de entrada á montaña, non? Era un lugar seguro que de paso de toda esa xente que viña cara á cidade, cara á zona do Burgo, de Oleiros, de Arteixo, a xente de aí de riba, e sería un lugar de encontro de case de dúas culturas, non? Digamos así. E hoxe en día, eu creo, polo menos estou orgulloso de que intentamos seguir mantendo viva a vida en Castelo, non? Porque igual que en moitas aldeas, aínda que somos de perto dunha cidade, ao mellor non somos un rural tan de interior, de aldeas abandonadas. De aquí tamén marchou moita xente da miña xeración, por exemplo, que agora está volvendo algunha, veñen e fan a súa casa aquí, porque estamos a nada, a 15 a 20 minutos da Coruña, de un rural donde as xeracións dos rapaces que nacimos aquí marcharon a, pois, case todos para a Coruña, ou que che digo, para a zona máis metropolitana de Culleredo, a Vilaboa, ao Burgo, viven ali en pisos, os mozos e mozas que eran da miña idade. E tamén houve ese despoboamento, non? Que veñen á fin de semana, ou que veñen a tal. E os que quedamos, por isto decía que me gusta volver pensar que Castelo é un punto de encontro, non? Polo menos en certas épocas do ano, intentamos no verán co Castelo Conta, con eventos deportivos e festivos sempre, porque aquí somos de festa, quero dicir, deporte fan 2, pero festa facémolo 100. Todo vai ligado á festa sempre, non? Faise a travesía do Xal, o Castelo de Porta, a asociación de veciños. A comunidade de Montes, que agora hai unha xente nova que tamén lle está dando un pulo a coidar, non? Sobre todo a ter outra idea da explotación tamén do monte, non? Do aproveitamento. Eu recordo de rapaz que viñan 4 ou 5 escaladores, ainda hai fotografías por aquí, os de Ártabros da Coruña, que eran os tolos que iban para o monte. Todo Dios miraba cara ao mar, ou cara á Coruña, non? Nadie pensaba que o monte pudera ser un lugar onde pasar o teu tempo, onde disfrutar, onde tal. E creo que nesta época o que a Castelo tamén, ao final, sigue sendo esa porta de entrada á montaña, pero tamén para o disfrute, cara ao monte, non? Poñémonos un pouco de cara ao monte, intentamos pois que a xente veña, disfrute, camiñe, ande na bici ou na moto, ou que é respetar un pouco e coidar o entorno que temos, sabes? Estamos facendo uns proxectos tamén de ordenación do monte, de plantar outras especies, de intentar quitar eucalipto, ainda que teña que haber nalgúnas zonas para que o monte vaya dando por anos, pero estáse a plantar moito castaño, moita cerdeira, moito... non sei, os da xeración, os novos que fomos quedando, a verdad que todos creo que imos nunha liña moi guai de intentar aproveitar e poder vivir e facer todo o que podes facer nunha cidade. É verdad que é moi puntual, non? Falábamos do Castelo Conta, por exemplo, de poder ver un concerto na tua aldea ou de poder ver un contador de contos ou un monologuista ou unha obra de teatro aquí en Castelo tamén. Nas eiras das casas. Nas eiras, sí, nos alprendes, usámoslos de escenarios alprendes ou que era o campo da festa, pois agora tamén vale para meter 2000 sillas e facer unha gala de monólogos unha noite de verán. É puntual, pero digo tamén vivo aquí porque eu nacín aquí e non estuve en toda a vida, quero dicir, marchei e marcho e vou traballar por aí adiante, pero sempre volvo. Decidín facer aquí a miña casa e vivir aquí, por iso tamén, bueno, pois Castelo
Castelo é todo, para min é o lugar, é o meu lugar de... Ainda que hoxe en día eu estou a mitad do tempo en Madrid ou acabo de fazer un programa onde botei 3 meses ou 4 meses viaxando por toda España, pero o lugar a onde volvo sempre é a Castelo e é outra cousa, é un mundo distinto, polo menos na miña vida é un espazo totalmente distinto ao que teño no eido profesional, digamos, non? A donde desenrolas toda a túa vida, que ás veces ou tiñamos esa cousa de é máis fácil vivir na cidade porque tes todo á man, pero eu difiro bastante deso, eu creo que aquí sí que tes todo á man, sobre todo vida. Sabes o que me gustaría? Que volver a abrir isto, ahora é a casa de meu tío e é complicado, pero volver a vivir aquí, que foi onde me criei, quer decir, volver a abrir unha taberna ultramarinos, poder estar aquí, falar, escoitar, porque eu, sobre todo eso, son moi fan de escoitar, e onde máis escoitei na miña vida foi aquí, e é a única maneira de aprender tamén, e si me gustaría, de verdade. Eso que a hostelería xa tuve a miña experiencia hostelera, que a sala de estar, en Carral, que si, iba ligada ao espectáculo e montamos unha sala de concertos de espectáculos e tal, pero ao final había que estar detrás da barra e non me gusta moito. Pero esta historia de taberna, de casi de poder estar na túa casa e que teñas invitados a diario e a cotigo, non? Creo que é unha gran maneira, non digo de xubilarse, pero no momento que un se canse, que agora xa hai momentos, sempre cando un traballa tanto ter momentos de mira, eu agora paraba, plantaba todo e planto unhas lechugas aquí e non sei que, e joder, malo será que non poida ir facendo cousas. É verdade que me gusta moito o meu traballo e esa idea vai ser rápido e sobre todo gustame moito cousas novas, proxectos novos, non parar, non aburrirme. Pero é verdade que non me importaría nada que o futuro fora, por exemplo, ter que estar nun lugar así, non? Ter a túa taberna no lugar onde vives e vivir un pouco a vida millor, espero, que vivir os meus avós, por exemplo, non? Que para mí son grandes referentes do que é a vida, de como tomar a vida e da xenerosidade, do que diche á familia, pero sobre todo do que diche tamén a todo Dios, porque ao final unha taberna era o lugar de encontro, non? Era o lugar de sociabilización, de transmisión oral, de moitas das cousas que son piares na miña profesión tamén, por exemplo. E os máis grandes personaxes, cando a mí me din de onde sacas os personaxes que faz, pois todo eso está en todas as tabernas de Galicia, hai Manolos e Conchas, hai muchas e nuchas, hai Ricardos, hai Gorrillas ao mellor están máis na zona máis urbana, pero todos eses personaxes están aí, están en todas as aldeas, e se pechan os bares, se pechan as tabernas, pois hostias, acabase todo isto. Está libre. No, no estoy libre. ¿No ves que estoy en la cárcel, gilipollas? ¿Quién es la roca eso? ¡Se acabó! ¡Se acabó el imperio del terror! ¿Dónde está la roca esa? Que venga por aquí que la vamos a hacer graville. ¡Oh! Estáis jugando con fuego, ¿eh? Vos van a aplicar el 155 y sin requerimiento. A ver. ¿Dónde está la niñoca esa? Que seguro que no tiene ni media. No le tenemos miedo a la roca. Venga, la roca, me río yo de la roca. Ja. Lo vamos a pasar por la piedra.
Nunca che dixo alguén de Castelo, os dereitos de autor, o que dixeches o outro día era meu. Pois, seguro que sí, hostia, sobre todo no tempo que facíamos mucha nucha, claro, era todas as semanas facendo historias, facendo humor, e había moitos nomes que eran reais, Pepe de Rumbo, non sei que, o outro, Jacinto do autobús, pois eran nomes de xente que nós coñecíamos daqui de arredor. É verdade que os personaxes e as historias nunca eran reales ni nada, pero sí que nos teñen dito, eu vouche cobrar, por usar o meu nome, ou tal, non sei que, pero hasta era un orgullo. Porque había moitos outros que che dicían, a ver cando me sacas a min algo aí, ou cando me contas unha historia co nome de non sei quen, ou tal. Eu creo que lles facía ben, non? E gustaballe moito. Tamén é unha maneira de ser cercano, de facer un guiño á xente do teu redor, non? Bueno, cando algo funciona, cando algo é un éxito como foi o que fixemos con Muchanucho, como é as cousas que facemos, pois notas nos veciños, nos de arredor, un orgullo, non? E tamén é, por iso che decía que tamén para un é moi bonito decir ainda que só sean os nomes, é como un saludar, Eu acórdome, por exemplo, a miña tía Rosa, que era tía de meu pai, é unha señora xa faleceu, pero eu sempre me acordaba, había como un running gag de un saludo para a tía Rosa. E a tía Rosa, claro, pois, Dios, era a tipa máis feliz do mundo. Dicíame, eu saludo-te desde a casa, pero ti me saludas de volta. Ese tipo de cousas, pois eu que sei, é estupendo, non? É maravilloso. Cando as vin vestidas parecían que iban para a guerra. Iban para a guerra toda con viseras, uns chalecos todos de parecía das troitas, dirás troitas, unhas redes por mosquitos, por si vienen los mosquitos, un pantalón que tiña cremalleras por aquí, que lle queitabas a parte de abaixo, como para refrescarse, non sei, bueno, moi ben. Bueno, por favor. Tiñan unha pinta, sei que eran de un militar, a roupa, ou non sei que. Que dice, un militar? Dixo era, isto é todo del coronel Mandiocas, ou non sei que. Oye, que non, que eran... que o compraron en Coronel Tapioca, que é unha tenda de accesorios de aventura, muller. No, aventura era velas a ela poñendo nas patacas, Bueno, xa. Tiñades que velas a todas en fila pola leira arriba, carbolsas de matutano. Bueno, muller. Xantando patacas al jamón, puñer. Bueno, muller. Voy a poner unas campesinas también. Bueno, muller. Pasa que elas son así inocentes. A la boca, son inocentes, que después decían, ay, cómo me cogió el sol, que morena voy. Lávate, muller, lávate que é terra, porca. Bueno, por favor, cala a boca. El ojo non foi verdad. Bueno, foi verdad, pero non é para contar aquí, díxelas aquí en evidencia, muller. Preguntáronse como é posible que este rapaz acabara sendo un actor coñecido e con moito traballo e moi valorado, non? Dende esta aldeiña, este rapaz saliu e está traballando polo mundo adiante, non? É posible. Pois supoño que o primeiro que se preguntaron é, coñecéndome, pero como este tipo é capaz de facer todo eso? Porque de entrada os que me coñecedes un pouco, pois é un tipo, tampouco é dos que ande de carallada todo o tempo, ou te a chistes ou a coñas todo o tempo, máis ben un tipo introvertido, serio, se non me coñeceron moi ben, pois o que decía antes de que prefiro escoitar a falar, porque cando un non ten moito que dicir. E eu subíame a un escenario, puñeme diante dunha cámara e salíame cousas que eu tampouco entendía moi ben. Eu creo que ese foi a primeira sorpresa para todos, quer dizer, dende a familia, supoño que os veciños, tamén nadie a mí me dixo, joder, un da miña aldea que... Pois che digo, eu aquí creo que sigo sendo José da Taberna, vale que lles gusta o que a xente saluda, me digo, gustoume moito que fixastes outro día, moito me face de rir, moitas gracias. Pero creo que son antes, o neto de Pilar e de Antonio, o fillo de Pilita e de Pepe, que aquí en Castelo, digo, que é o que sale na televisión, é como outro tipo. Polo menos é o para min, e eu teño a sensación que tamén para a xente, non sei, nunca o falamos, pero é como é outro tipo, quer dizer, si son eu e orgullo, eu son de donde é de Oriñán, ou, sabes, hai cousas, anécdotas xa que te sorprenden moitas veces, do absurdo de decir, de un que chama a Jorúa, o tipo explícalle onde ten que vir, di, ao lado da casa de Touriñán, bueno, daquela xa sei. Cando descubres que che mola o teatro, que che mola o cine, que che mola interpretar,
Cal é o teu primeiro momento que lembras que dis eu quero ser actor? Lémbralo. Vouche dicir, eu lembro o momento que dixen, guau, isto gustame. Porque eu teño feito teatro na escola e tal, e apuntábame porque me chamaba, pero despois pasaba o mal. Pero eu lembro que cando estive na laboral, Marcos Pereiro estaba no grupo de teatro, eu teria 18 anos ou tal, e foi o que me dixo, vente tal, estaba Alberto Canedo tamén, que foi digamos, o primeiro, entre Alberto e Marcos foron os responsables, non? Alberto morreu, xa non está, pero é culpa deles. Eso, dixe, joder, ven facer teatro ali á laboral. E Patricia tamén, xa era a miña parella daquela, empezábamos e apuntámonos aí e fixemos unha rosa de Suso de Toro, unha adaptación. E a sensación, claro, pasábamoslo moi ben, pero cando tuvemos diante do público, é a sensación do aplauso ao rematar. Esa cousa que che sube así como cando vas nas voladoras ou no... Eu eso nunca o vivira, quero dicir, nunca o vivira. E foi a sensación, creo que é a sensación de enganche, non? Porque volvína a ter 4 ou 5 veces na miña vida, xa traballando profesionalmente. Pero como aquela primeira vez, creo que foi o que me enganchou. E iso de decidir, eu quero ser actor, eu eso non o tuve. Quero dicir, a mí non me pasou nunca isto. Eu empecei e era un xogo. Pasaba ben, era un xogo, empezaron a pagar, e claro, non entendía, non o pensei. Quero dicir, nunca... Había tanto traballo que eu non pensaba de se é o meu traballo ou non é. Quer dizer, eu estaba estudando filoloxía galego-portuguesa e creín que eu a mellor un día era mestre, non o sei, tampouco tiña moi claro, porque tampouco foi unha cosa que me apaixonaba. E isto veu de repente. Eu quería ser futbolista, eu quero dicir, eu que creín cando era neno, isto que compañeiros e compañeras que digan, non, eu xa sabía que iba a ser artista ou actor ou tal, porque eu xa cantaba. Ti, por exemplo, xa te subías aos palcos de neno e xa sabías o que tiñas, o que iba a ser. Eu xogaba aí ao fútbol, eu quería ser futbolista. Aí xogábamos, aí. Querías fichar polo Castelo ou polo Encrobas? Pois non había Castelo, xa cando eu era neno, a mellor polo Encrobas, pero xogar no Olímpico, ou xogar no Carral, ou xogar na miña época, xa é só o que daban eses. E despois xogar, claro, meu avó era do Madrid, meu pai era do Madrid, meus tíos todos, hasta que o Deportivo foi algo, todos eran do Madrid, entón eu tiña a camiseta co 11 planchado, aqueles números que comprabas que se planchaban, que se pegaban a camiseta, era o 11 de Martín Vázquez, cando xogaba da quinta do Buitre, sería, o que sei, eu era moi neno. Despois, desde que teño xa collín razón, pois xa eu quería ser do Deportivo. Pero xa vin que non iba para futbolista eu, porque nunca me gustou correr. Quero dicir, non me gustan as prisas, nin hasta o esforzo físico cóstame moito. Pero o da profesión, de verdad que foi un xogo. E hoxe en día quero pensar que o sigue sendo, porque a única vez que me puxen que me puxe en serio no sentido de responsabilidade do traballo, de carallo, agora teño unha responsabilidade, foi cando peor pasei no meu oficio, cando tuve máis ganas de deixalo, sabes? Foi a vez que foron 4 ou 5 meses que tuve era en Tourilandia, un programa co teu nome, de tal, esta cousa de carallo, agora isto vai en serio, e é o peor que che pode pasar, ou o peor no meu caso, foi a única vez que dixen, isto non é para min, eu quero deixar todo. Por iso, hoxe en día, só quero facer cousas que crea que me vou divertir, con xente que quero traballar porque ou os admiro ou son amigos e sei que vou estar a justo, só quero pasalo ben. E teño a sorte de que con esa premisa traballo un montón. E non quero que cambie. Só quero divertirme. E encima páganme. Xa está. Por favor, que non digas, non te metas cos da Coruña, que son unha Non me metín cos da Coruña, metíme con nosas primas. Primas que son estupendas, e a xente da Coruña, que cidade bonita, cidade de cristal, a cidade onde ninguén é forasteiro. Xa está outra lambe. Nosas primas son estupendas. Xa está ti, chufa.
Que? Aí. Que, muller, as Son nosas primas... estupendas. O que pasa é que son ricas, se te queres saber che deixan algo. Cala a boca, muller, por favor. Ven, che vi. Que tontería, por favor. Ver se cho polo Que mero. non é verdade. Bueno, casi que resulta que as nosas primas estaban outro día facendo zapping e claro, vironos no lugar, puxeron no lugar e claro, recoñeceronos porque son familia e nos parecemos, a verdade, que Claro, moito. a vernos na televisión queren ser primas nosas, hasta ahora non lle acordou. Bueno, muller, pero que elas son primas e son estupendas. Si, veñen a chupar ahora. Son estupendas que Estupendas. viñeron ali a Coruña. A la boca, muller, son primas por parte de papá. Bueno, muller. Onde vai papá? Que Dios o teña na gloria, pero cantos anos hai que morreu e acordas ahora de nós. Bueno, muller, son primas Bueno, onde vai papá, Dios mío? Muller, por Que favor. morreu un novo, papá. Bueno, sí, eso non venga a conta ahora. Dios Bueno, mío, bueno, este é a maior de todas e papá morreu 2 anos antes. Dios mío. Cando empezas a ver que che gusta, cando te divirtes, pois empezas a coñecer xente e eu, claro, salín do instituto e despois para seguir facendo cousas, pois foi o realmente con San e San, que tiña unha escola, e o inicio de Manicómicos, cando se fundou Manicómicos, nós estábamos nesa fundación, ou eu estaba nesa fundación na primeira xente que fundou Manicómicos na Coruña, e a par xa empezábamos a facer mucha enucha, xa empezábamos a traballar con Marcos, e todo eso tamén veu xerado por un rollo musical, cultural, festivo que naceu en Carral, en torno ao lume e ferro, non? Por culpa seguramente de moitos, pero Peter ten moita culpa nesto, non? En todo o que el xeraba ali no lume e ferro. Realmente foi ele o que nos dixo, joder, montad algo aí para o Día das Letras Galegas, sabes? No 2002. E foi aquel concerto, a primeira vosa actuación, aquel concerto naquel palco de rock and roll? Pois seguramente, eu creo que o primeiro foi nunha carpa diante do lume e ferro, diante da iglesia, que montaron para o Día das Letras Galegas. A Asociación de Músicos en Lingua Galega. Pode ser que fora aí, eu acórdome que foi en maio do 2002. Joder, vai fazer 20 anos xa. Pois, dixo, monta algo, e foi a primeira vez que saiu, que apareceron mucha nuche, para fazer 5 minutos o Europe Living Celebration, aquel que era o ano de rosa de Eurovisión, por eso me acordo. E despois dai empezamos a... Bueno, pues eu recordo naquel palco do Festival de Rock de Carral. Tamén, despois, pero eso xa era contra o verán, Soría, ou no Socorro, ou non sei cando, neses días previos ao Socorro, fixamos aquel, fomos ás festas de Cabrois, cando os de Cabrois facían festas tamén ya actuamos ali, empezamos a facer aquí nas festas de Castelo tamén actuacións, e liar aos amigos, e liar tal, en Carral, despois ca tropa toda da mil e pico de chamarlle curso aquilo que facíamos, pois xuntábamos ali para xogar e tal. Era fantástico, tío. Aquela gala de Andrés do Barro, non sei se recordas. Non vou recordar. Joder, pois, claro, todo aquilo pois foi o... Estivemos un ano naquel curso con vos disfrutando a tope. Todo. E rematou naquela gala de Andrés do Barro. Porque era maravilloso. Era maravilloso. Era maravilloso, claro. Por eso digo que eso foi aí xerando como un divertimento, nunca pensando nunha profesión, para min. Fostes a Sala Nasa unha outra noite. Sí. Eu acompañei, vos ali. No, ti levache, non? Fuiche tío o que nos levou de hai que bueno, estes dous rapaces tamén, sí, estuvemos na de Andrés do Barro. Eu recordo, Touri, que vos dixen, sodes carne de luar. Vamos á Sala Nasa, faleilles a Chévere, sí. E recordo que preparastes aquilo no salón da nosa casa, en Cerceda. Sí, sí. E fostes a outra noite e en unha semana chamaronvos po luar. Sí, é verdade. Joder, claro, fomos a unha outra noite a dúas, creo, a unha da tortura. Me acordo que fixáramos un rollo aí tamén de políticos e tal, e despois outra de que salíamos na de Andrés do Barro, non sei se cantando contigo, fuiche tío liante. Sí, cantaba eu con vos, máis ben, sí. Marcos ti e eu, bueno, sí. Cantar, chamarlle cantar o que fago eu, pero tampouco, non? Pero despois, sí, despois foi unha proba, chamanos para facer unha proba no luar, tamén foi unha cousa así e tal, fomos a facer esa proba, e xa vos chamamos, xa querían, esta semana, este viernes xa probade, non, a mellor vide antes do programa, ali a Touro, ainda era en Touro, e probades, e se sai ben xa a semana seguinte, ou que sea, e fixamos esa proba e a semana chamaronos de Supermartes. E o do Supermartes como dixo, no, xa este martes. E entramos e daquela estuvemos 7 ou 8 programas no Supermartes, hasta que acabou. Arrasastes? Sí,
Pero no arrase foi despois, creo, en Luar. En Supermartes foi moi ben, pero acabou Supermartes. Sempre decimos, nós fomos os que acabamos con Supermartes. Pero despois os de Luar, é verdade que tardaron unha temporada en chamarnos, non sei se lles pareceu moi ben, e tardaron casi un ano hasta que empezamos en Luar, e ao primeiro non facíamos mucha nucha tampouco, porque había outra, estaban San e San, Carlos e Pablo e Joaquín facendo como unhas vellas tamén, tal, e dicían que igual era todo moi igual, e empezamos a facer personaxes, así cousas, outras cousas, ata que un día nos deixaron, e claro, veu Luar, e todo, por exemplo, todo isto de Carral, xa tuvemos que parar porque xa era todos os venres, e despois ainda encima viñeron as festas e os pregós e todas estas cousas, que foi unha cousa que nos colleu aí. Pero sigo dicindo, sempre pensando en que só lo estábamos pasando ben, que non, no meu caso, que non era unha profesión. Pasa que despois deso veñen outras propostas, para fazer unha serie, fazer outro programa, despois ven Roberto Vilar para, quero facer aí un piloto para un programa, tal, non sei que, fixémoslle un piloto que foi o piloto de Land Rover que se chamaba Mariclocas, ou chamoulle Mariclocas. Fixemos un piloto que estuvo nun caixón no despacho da directora ou do director de Televisión de Galicia un ano. Despois entraron outra directora nova, viu eso e foi o que empezou o Land Rover. Por eso foron chegando cousas e ao final foi a profesión a que me escolleu a mí, máis que eu escollín a profesión, creo, se son sincero, podría dicir, eu xa quería ser. Non, quería ser futbolista. Concha, por Dios, que me está deixando, perdón, é que a miña señora... Mira, perdone, que só le vou pedir unha ajuiña, non enredo nadiña, esperado un momentiño que... Concha, por favor, que me está deixando... Aparta, coño. Dios mío. Você é así... Hola. Mira, usted é novo e non a ter moito que facer, pode esperar un pouco. Acabamos volando, Póñanos dúas racións de pulpo á feira con cachelos. Señora, aquí no hay pulpo ni cachelos. ¿Cachelos tampoco? No, nena. Está usted en McDowell's. Aquí tenemos McDowell Special, McFinger Special, McMenú Ranchera, McWhopper Ranchera, McOriental Ranchera y todas las rancheras. Me cago en la puta. A ver, ¿qué quiere? Toma a carta, chaval. Aquí no hay carta. Moito traballo en televisión, pero ti decides que queres facer outras cousas, non, Touri? Entón, abandonas un pouco xa isto do que estabas falando, programas de moito éxito nos que foches moi populares, deixastes as cantareiras de Verdillo, creo que porque vos amenazaron as cantareiras... Bueno, as cantareiras de Verdillo empezaron sendo de Verdillo, porque, a verdade, eu teño que decir que non coñecía Verdillo, non coñecía a aldea, foi porque a nai de Marcos chegou, viu nos vestidos, das primeiras veces que nos vestimos, e ai, Dios mío, pareces as cantareiras de Verdillo. E puxémoslle ese nombre ao principio, pero cando salimos en Supermartes, as cantareiras de Verdillo de verdad, máis o técnico de cultura de Carballo, os dous técnicos, teño que falar, viñeron un día a unha actuación nosa a Carballo e dixeron, mira, ímos vos poñer un facéndose pasar por un abogado e ela pola presidenta da Asociación de Verdillo, Carmen máis bueno, me vai salir o nome do técnico, vou quedar como ao carallo, viñeron facíase pasar por un abogado e ela pola presidenta da asociación, dicindo nos vamos vos denunciar por usar o noso nome, porque a xente ven por ver a vos pensando que son as cantareiras de Verdillo, de verdad, e claro, nos, home, pois non marcha nadie tampouco, quero dicir, nadie marcha non sei que, joder, perdonade, que nós cambiamos o nome sin problema ningún, tal, e daquelo xerouse, quero dicir, fixeronnos a coña, non é verdad que foi unha noite maravillosa, e nós chegamos a ir a actuar ao aniversario das pandereteiras de Verdillo, ali a Verdillo, a aldea, cando nós estábamos en Luar, fomos a actuar ali e tal, e elas viñeran á sala de estar, tamén tocar un día. E con isto foi cando naceu Ardebullo, non? A buscar un nome que sonara a Galicia, que sonara a aldea de Galicia ou ao lugar de Galicia que non existira. Ardebullo era, é o que che digo, é como dos personaxes, non? Ardebullo era calquer lugar, daqui, Galicia, de calquer lugar que nós teñamos
que o que te estés coitando, cando estás coitando as historias, ou estás imaginando na cabeza. Para min Ardebullo era Castelo, claro. Eu contaba unha historia no río de Lavar, e ese río de aí enfrente. Eu contaba unha historia do cruceiro, e ese cruceiro de aí. Eu contaba unha historia, ou contábamos, e na miña cabeza, este era o bar, este era a taberna. Claro, pero que ti, se estabas en Cerceda, ou nas Encrobas, ou donde sea, o teu Ardebullo, cando pensabas e imaginabas, era aquel. Por iso digo que é calquer lugar de Galicia que nós teñamos na cabeza esa nosa aldea, non? Eso era Ardebullo, e é. Quer dizer, hai 1000 Ardebullos, hai 3000, 100.000 Ardebullos. Eso era Ardebullo. E cambiamos o nome por aí esa anécdota, non? De que viñeron a tal, e lóxicamente tamén non iba, como foi a máis, non íbamos a ser cantareiros de Verdillo todo o tempo, porque xa sabía. Nos foi como de coña, para facer un monólogo un día ou para unha actuación que doulle cantareiros de Verdillo, pero cambiámoslo así. E daí mira hasta onde foi, hasta chegar a fazer un programa buscando Ardebullo, non? De buscando esa aldea idílica que todos temos. Realmente é moi fácil atopar Ardebullo, cada un teno na súa cabeza. O primeiro de todo foron as pandereteiras de Verdillo, as cantareiras de Verdillo. Sí, as cantareiras de Ardebullo, diría eu, de Verdillo foron o primeiro de todo, pero mucha nucha, vaya. Mucha nucha foron as primeiras, primeiro o teatro universitario ou na laboral, no instituto, non? Foi onde nacemos e como compartíamos eso, eu e Marcos fixemos mucha nucha. Despois de mucha nucha, é verdad que non nacen para ser un espectáculo teatral, nacen nos bares. É verdad que mucha nucha daba igual que a puxeras nun teatro, nun bar ou no palco dunha orquesta. Quer dicir, temos andado festas en Galicia, un escenario duro, é o dun campo da festa que hai 1000 distraccións, e hai 1000 cousas que non estás coa túa atención ali. E nós temos tido, é verdad que agora, visto con distancia, houve moita xente diante de nós, a 4.000, 5.000, en Coristanco eu creo que foi donde máis xente vin na miña vida, que debía haber 7.000 personas mirando para nós. Sabes, que eso, claro, tamén é un teatro, non? Tamén é un teatro. E despois o que digo, esa primeira proposta teatral, como espectáculo teatral, como produción teatral, foi Amigos ata a morte. É un texto de Veiga, que dirixiu el, de Javier Veiga, e estaba David Zamora e Ledicia Sola. Estábamos os tres, foi, a verdad, que como primeira experiencia teatral maravillosa, porque era a primeira vez que facíamos unha xira, ou que eu facía unha xira así por teatros, e que enchemos os teatros de toda Galicia, sabes? É o primeiro rollo gordo teatral que eu vivo no teatro. E vendo que hai ese camiño que estaba un pouco sin abrir, quero dicir que non había moitas compañías, ou non había compañías que se dedicaban a ir a taquilla, non? Non as había. Pois despois deso veñen os 15, creo que non sei por orden, os 15 anos de os 2 de sempre, con Marcos, facemos un espectáculo que se chama Agora en Serio, tamén, sabes, tamén, bueno, xirando e enchendo. Curtis e Teixeiro foi antes, con Federico, un espectáculo arriscado de cando foi aquelo do Charlie Hebdo, que os límites do humor, cando se empezou a falar deso de que se pode dicir, que non se pode dicir, nós fomos de campeós a facer un espectáculo de a ver hasta onde podemos facer humor nós, que era un espectáculo duro, e que eu creo que nos lo permitiron a nós moito do público que había ali, porque éramos nós. Pero igual se foran outros, tiñamos que marchar a pedradas de algún teatro, non? Por qué? Porque eran, e permitiuse-nos, pero xe ao mellor metíamos nun follón grande, Oxe, non podemos decir que o rei emérito roubou. Hostia, pero non podemos, quero dicir, como que non roubou? Dixo el, porque está pagando que roubou, está o devolvendo. Parte, seguramente, polo menos o que se enteraron, sabes? Claro que roubou, nós tamén falábamos deso. Creámoslo e fixámoslo, pois, Federico, con José Prieto, que era quen escribiu, que o levo traballando un montón de tempo. Despois veo Somos Criminais, con Carlos Blanco, que foi o gran, creo que, el número de espectadores, de entradas vendidas, de repercusión, é o gran espectáculo que fixemos, non, de comedia en Galicia. Creo que non houve ningún que vendera tantas entradas, que generara, a falar a nivel de números.
Como chegades ti, máis Carlos, a montar Somos Criminais? Pois mira, levábamos... Tampouco nos coñecíamos tanto eu e Carlos, e levábamos tempo cando nos encontrábamos, de, joder, un día temos que facer algo xuntos, un día de tal, e dous a casualidade de que coincidimos en Fariña, na serie. E aquelas noites en Noia, que entre rodaxe a rodaxe, e, bueno, eu, que son así tamén un pouco liante e tal, e, pois temos que facer? En canto acabemos isto, poñémonos. Porque as cousas tamén creo que eso de un día, non, facémolo xa. Eu son moito deso, son de non darlle moita volta. O mismo que che dicía antes das decisións para seguir onde traballas, onde non traballas, que queres facer ou que non queres facer. Por nesto hai que facelo xa. A min dicían moito, joder, vos sodes criminales. Claro, vimos aos sitios e me cago na vida que salche todo. E que parece que che nacen. Ti eres criminal. Esa acepción, non solo da criminosidade. É verdad que a temática despois do espectáculo era todo pois como recrear tipos de crimes, de que xeito somos criminales e estas cousas. Únesenos Prieto tamén para escribir e despois a última hora casi Tito Asorei para darlle color, para poñelo bonito, para dirixirnos darlle un pouco de encaixar unhas cousiñas con outras. Tamén foi a primeira vez que traballo con Tito, que é un que chega para quedarse tamén, non? Igual que Prieto. E como facemos, señor? Como quere matalos? Como se fixo toda a vida, camariñas. Gas. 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 Ui, que? é que o gas natural aínda non chegou ás aldeas, señor. O camión de butano pasa cada 3 ou 4 semanas. Eu podo ter unha bombona na casa, bombona e media se saco da cociña. Non vai dar para exterminalos, igual para atordoalos un pouco, señor. Cajo na Conan. Pois, xa sei. Fusilamentos masivos. Reúna a todos os seus homens e comece a fusilar aos seguidores da Panorama. Ui, que? É que agora mesmo todos os meus homens son 2, señor. 2? 2 se me conta a min, estamos eu máis meu cuñado Arturo, señor. É que igual temos a escopeta de meu sogro pola casa, igual para fusilar non podemos fusilar moito, pero malo será que non temos matado algo, señor. E onde está o resto do seu exército, camariñas? Non están, señor. Non están, deronse de baixa, non están pola causa. Como que non están pola causa? Na Alemanha todo o mundo estaba pola causa. Ai, na Alemania sí, porque aí vai todo Dios ao arrejo, pero aquí xa é difícil xuntar a 4 ou 5 para montar unha cooperativa. Canto máis para montar un holocausto, señor. Daquela non me queda outra máis que suicidar-me, camariñas. Pues suicides, Vou me suicidar. Despois desto ven unha noite na praia como segunda experiencia con Carlos xa teatral, outro texto de Javier Veiga tamén, que fixamos unha volta e tuvemos que parala por culpa da pandemia na segunda volta que llevamos dar. E ben Fariña tamén no medio, que é como o salto tamén, eu sempre que falo de saltos é todo en horizontal, nunca para arriba, nin cambiar da televisión ao cine é mellor que cambiar do bar á televisión. Son saltos como quen ten unha poza e salta de pedra en pedra. Pois ven a facer outro tipo de teatro, non? A experimentar noutro lugar, cando conozo tamén a Nacho Carretero, vimos de facer Fariña, de que unha historia, son historias das que non se
normalmente non se pode falar, non se gusta falar, e, bueno, e cando nos din, deso non se pode, bueno, aí vou eu, non? Eso non deberías. E por que non? Que ás veces tamén me ten metido en líos este tipo de cousas, pero... E con un carretero, pois, como non iba a haber segunda tempada, un día nunha cea de medio en coña, digolle, e se facemos un espectáculo teatral con isto? Joder, pois se ti queres, é que eu non teño ni idea, pois nós, hostia, producións teatrales en Galicia facemos e intentámoslo. Outra vez Tito, outra vez José Prieto, entre os 4 empezamos aí a darlle voltas e saiu a Fariña Teatral, que é un pedazo de espectáculo e que está hoxe en día en Madrid, que levamos desde decembro e que xirará por toda España e que volverá a Galicia en canto as autoridades daqui decidan que aquí non é tan perigoso como en Madrid ir ao teatro. Durante todo este ano non houve, que se sepa, ningún foco de contagio en ningún teatro, en ningún espectáculo cultural. Os teatros estuveron hasta nos peores momentos ao 75% do aforo en Madrid. Estiveron ao 75% do aforo, sempre. Agora están ao 75%. En Galicia estuveron os teatros pechados a metade do tempo. Os teatros estuveron teatros de 1000 personas que podían entrar 30. E eu non atopo lugar, quero dicir, non atopo lugar máis seguro. Quero dicir, é máis seguro un teatro que a túa casa. Que te invitas a teus tíos, a teus amigos e a teus primos. E no teatro, cada un está sentado nunha silla, cunha mascarilla, sin moverse, sin falar, sin nada. Entón, lugar máis seguro eu non sei cal será, non hai, creo que non hai. No peor momento da crisis, no peor momento de Madrid, da pandemia, de Matadero sae a proposta de produtores madrileños, digamos, de teatro comercial que teñen teatros en Madrid. Tuvemos 2 ou 3 propostas de Esmedia, de Let's Go, de grandes produtores, de grandes distribuidoras de teatro, non? Para que fóramos aos seus teatros, e levamos desde decembro, desde mediados de decembro, levamos en Madrid, nun teatro no Cofidis Alcázar, aguantando. Eu creo que é para sacar moito peito e para estar moi orgullosos, porque non sei cantas compañías galegos pasaron polo teatro público de Madrid, despois foron ao teatro comercial e aguantaron 6 meses na carteleira. Non sei se hai moitos casos. Entón, eu tamén me gusta sacar peito por este tipo de cousas, non? E Fariña viaxará despois nas redes de teatro do resto de España, e viaxaremos despois deso, se todo vai ben, que seguro que vai a mellor, porque a peor xa non pode ir, pois estaremos nas grandes cidades de España pois unha semana ou 2 semanas ata aquí, según o que os coprodutores cos que estamos traballando agora, que é Let's Go, pois decidan, e entendo que volveremos a Galicia pois antes do verán do 2022, cando xa haxa unha certa normalidade, cando poidamos meter xente para pagar os gastos no teatro, porque os que imos a taquilla non nos vale que entren 30 personas, non nos valen que entre o 30%, non vale. Sempre toman a peor decisión das posibles. Son moi torpes sendo criminais. Quen lle quitou a bolsa Modesto? Igual fumeu, para facerlle a foto. Aquí hai que dicilo de calquera parecido coa realidade pura coincidencia, pero sí é certo que de vez en cando encontraste con noticias de sucesos, con sucesos que dis, pero como é posible que alguén pensara que facer isto era unha boa idea? A desesperación moitas veces te leva a facer cousas sin pensalas moito e, bueno, tamén hai que ter en conta que a veces non damos por máis, Non se pode quitar mérito á Televisión de Galicia, falo dende que nace a Televisión de Galicia. A actual non debería perder de vista todo eso que se fixo. Non, porque o audiovisual galego hoxe en día eu creo que está nun nivelón, pois nun nivelón, está hai 3 ou 4 produtoras a nivel de España que son as que fan os proxectos e os produtos máis grandes que se fan neste estado, non? Pois está Bambú, está Portocabo, está Vaca Films, está non sei que, pero se te fixas, son todo produtoras de produtores ou de produtoras que tuveron que marchar,
para construir fora daqui o que aquí se podía ter feito, non? Ainda que Vaca, por exemplo, pois tamén traballa dende Coruña, pero digo, a nivel da TVG, quero dicir, a TVG foi unha escola maravillosa para moitísimos técnicos, para moitísimos actores, para moitísimos... Por iso non pode deixar de apostar pola ficción, de apostar pola creación propia. Ainda que os resultados hoxe en día non sexan, pois, a competir con Telecinco, que parece que é o que interesa. Non, tens que seguir facendo series. E, por suposto, joder, tens que seguir facendo programas culturales, programas musicales, seguir. Nunca se fixeron moitos, a verdade que houve unhas épocas que se facían máis que outros, hai que apostar, ademais tes dúas canles, eu sei que hai que repartir moita pasta e hai moitas produtoras e hai que repartir un presuposto, non? Que é o que hai, e que hai cosas que dan máis audiencia e outras menos, pero tamén estás para ensinar, para educar. E, sobre todo, o que boto moito en falta é o rollo de educación en galego para os rapaces, infantil, o que pasaba co Xabarín. Non podes ter un produto dese tipo nunha canle secundaria e como se fora, sabes, como se fora as barreduras, como se non importara. Non, hai que ter eses contidos. Hai que ter eses contidos na primeira canle. Temos un Xabarín con respiración asistida, repoñendo dibuxos, pero non ten en conta a música, non ten en conta as artes, non é realmente o que é. O Xabarín que era. A nosa xeración que medrou con eso, co Xabarín de verdad. Porque é o único lugar onde podes ver contidos no teu idioma. E os rapaces non o teñen. Quer dizer, e xa non Xabarín. O Xabarín era o meu programa. Agora, en vez dun Xabarín, terá que ser un teixo, ou un esquío, ou un golfiño, ou un can de palleiro, dame igual. Porque tamén a xente nova, aos meus fillos, nunca lles vai gustar o que xa me gustaba a mí. Igual que a nós non nos gustaba e os referentes nosos non son os de nosos pais. Quer dicir, é unha volta outra vez. E é unha volta non só para ver dibuixos en galego, senón todo o que supoñía o Xabarín coa cultura. Pero onde podes escoitar música en galego se non é na televisión de Galicia? Que chaman poñen Telecinco, non? Hostia, pon a nosa música tamén, que sone máis. Ti sempre comunicaches en galego, sempre... O teu galego sigue sendo o galego de Castelo de Folgueira, non? Fálame un pouco do valor da cultura da que procedes, non? Que é a cultura... Ti falabas antes, os teus avós que tiveron unha vida dura. Isto cambiou moito. Cando ti eras pequeno, non había esta tranquilidade, non había unha pandemia. Había máis vacas e carros polos camiños, verdad? Fálame un pouco de como se transformou esta aldea, a pesar de que esta aldea miras para fora e sigue sendo bonita e conserváronse. E viva, non? Parece que segue viva, non? Sigue estando aí. Fálame un pouco de todo eso. Mira, vamos falando da lingua, de onde ves, o que che dicía antes tamén, de onde me crío aquí nunha aldea onde todo Dios falaba en galego, onde na miña casa sempre se falou en galego, onde eu cando estudo seguíamos os da nosa xeración, que non lle pasa aos meus fillos hoxe en día, falan na casa en galego, falan todo en galego, pero no cole son os únicos da súa clase, que tanto Antía como Andrés, que falan en galego. Todos sendo un colexio de medio do rural aínda, porque eles van ao mesmo colexio no que estudiei eu, que cando eu estudiaba o 90% falábamos todos en galego e había un 10% de xente que ao mellor non o falaba, non? Pois agora é ao revés, agora debe haber un 5% de nenos que falan en galego na escola, nun grupo de 25 nenos, Antía e Andrés son os únicos. Eu criei-me neso, eu criei-me na nosa lingua, en falar, e encima despois tiven a sorte de que no meu traballo, porque creo que hai moita xente que despois no seu traballo ten que cambiar ou obliganlles ou non sei que, eu tuve a sorte que non, ao revés. A miña lingua doume traballo, e encima deume moi bo traballo, e encima pagaronme moi ben por usar a miña lingua e por xerar contidos na miña lingua, que eso é un privilexio, digamos. Chega un momento tamén, che conto, que a min, pois a decisión por motivos profesionais e persoais, que hai un desencontro coa Dirección de Televisión de Galicia, coa dirección de Land Rover, por certas cousas e tal, e a mí chega un momento e digo, bueno, pois agora o mellor é mellor marchar, é mellor cambiar de aires.
é mellor, non é, como che dicía antes, non é dar o salto a ningún lado, é cambiar de pola, é cambiar o camiño, é explorar un camiño novo, que o que conleva é cambiar a lingua. E para min quero dicir, é moi complicado, foi moi complicado, iso que tiven a sorte de que me chamaron para facer un protagonista en Justo antes de Cristo para Movistar, por exemplo, facer unha serie para Amazon, pero eu pensaba en galego. É moi difícil traballar coa soltura, é máis no meu caso, que eu creo que unha das cousas boas que teño, pois é, na comedia, por exemplo, esa rapidez, esa improvisación, ese tal, que cando tens que pensar na lingua que tens que falar, non é o mesmo. E hoxe en día eu tamén creo que teño a sorte que Fariña tuvo moito que ver niso, non? Fariña, a ficción, a serie, tuvo moito que ver en poder facer unha ficción de éxito con todos falando en galego, é que sonaba a Galicia, quero dicir, era en castelán e sonaba a Galicia. Eu creo que tuvo, ademais, temoslle moito que agradecer, creo, como en xeral, non? Para quitarnos un pouco esa merda que levábamos dentro de auto-odio, hasta de vergonza, polo acento, cando ves que un produto como ese funciona, con acento galego, non sei, que é un rollo de orgullo, non? Como de botar fora, porque seguimos tendo esa cousa de, somos menos, ou somos, sabes, un pouco un auto-odio de fai moitos anos xa, de que nos tuveron aí eso, ai, Dios mío, que acentiño tes, o gallego e tal, e témolo aínda dentro, aínda o teño, aínda que intentar loitar contra ele. Podémolo ver tamén en El desorden que dejas, non? Outra serie que utilizou ese recurso, non? El desorden que dejas hasta utilizou o recurso pedíndollo a actores que non eran galegos. E eu creo que ese é un triunfo tamén, non? Xa non só o noso, digo, de calquer parte de España, que lle dá un matiz, que lle dá un rollo de, no lugar que está rodando, é importante, non é igual que fagas esta serie en Galicia que a fagas en Castilla e León ou que a fagas en Murcia. É unha parte importante da historia. Por iso creo que é un bon momento para iso, non? Para descentralizar un pouco a ficción e todo. Por iso digo que é un bon momento para min. Porque se eu tuvera que estar neutralizando tal, se perde esa esencia tamén, non? E ao final cada un tamén é unha marca, porque un personaxe podeno facer 20 compañeiros distintos. Igual que ti és o único que pode fazer igual que ti, aí está a diferencia. Porque hai 20 profesionais que o fan tan ben como a ti. Pero a única diferencia é esa, que lle deas eses matices, esas cousas que o fan distinto. E digo, mira, pues está ben. Por iso digo que é tan importante o idioma, non? Tamén para ver o que pode ser, non? Eu creo que é moi obvio que se queren, hai non sei cantos mandan neste mundo, non sei cantos moven os fíos, non sei cantos, se queren eles acaban con todos nós. Eu creo que o que se está vendo é que hai países ou xente ou persoas ou entes ou dioses que o que queren é volver a encher os bolsillos ou enchelos aínda máis, non? Entón, todo se rixe polo diñeiro, dende as vacunas e as pastillas e as farmacéuticas ata o comercio, ata quen manda, ata que normal que ese foi o señor que mandaba ou que decía mandar nos Estados Unidos, pero virá outro parecido, aínda que nos cambien as chaquetas e as camisetas, seguramente pouco mandan ao lado de outros que moven moitísimo máis a economía. Así en xeral, é que tampouco, é que se non agobiaste, se estás pensando neso, é que nin vives, xa bastantes problemas temos na vida, e eu creo que tamén seríamos moito máis felices se todos intentáramos cambiar, pero non o mundo en xeral, o noso mundo de cerca. O mundo que temos a 2 pasos, o mundo, as persoas que temos na casa e de arredor, ou o mundo que eu, por exemplo, aquí en Castelo, que temos aí no monte, cando decides que sementas, por exemplo, ou que plantas, pois pensar un pouco en todos, xa non en facer diñeiro rápido, ou en
E tamén no que consumes, non? No que consumes tamén, sí, o que pasa é que tamén ensinaronnos se estamos afeitos a que necesitamos un montón de cousas que ao mellor non necesitamos, e sobre todo ensinaronnos a que seríamos máis felices, e non é verdad. Quer decir, non é verdad que seamos máis felices por ter máis cousas, por ter un mellor móvil ou por ter... Non é verdad. Bueno, se queres ter, e podes, de puta madre, pero... Claro, igual hai xente que come peor por culpa de ter o mellor móvil, e iso é o que non pode ser. Eu que sei, eu só o que che digo, intento que o de arredor sexa mellor, o que me toca a min de cerca. E se todos fixáramos eso, seguramente con moitos poucos, nós que somos tan de minifundio, non? E que sabemos tanto desto, con moitos poucos farías un moito moi grande. Eu quero creer neso, é que é moi difícil cambiar o que pasa en non sei onde. Preocupémonos do que pasa do noso alrededor e cambiálo e facelo mellor. Creo que é. A miña filosofía é esa. Intento ás veces, outras veces non son capaz tampouco. Se os que teño de alrededor os vexo sorrir, para mí é máis fácil sorrir. A mí xa me ven a risa soa, sabes? Eu que sei, non sei.